e as réplicas para falar da oposición xa acudiron a Andalucía moitas veces, xa acudiron a Rusia unha que outra vez, xa acudiron a Venezuela, xa acudiron a China. Bueno, pois eu vou facer unha cita de Fidel, por se acaso lles queda algunha cuestión, non? E decía Fidel que nin os mortos poden descansar en paz nun país oprimido. E este país é un país oprimido polas políticas do Partido Popular. E moi pronto ata habrá manifestacións nos Campos Santos porque vostedes son incapaces de darlle solución á situación dramática que viven os cidadáns deste país. Miren si tanto é así que un informe redactado por unha institución dirixida por unha persoa que creo que pouco maoísta, pouco comunista, pouco fidelista e pouco seguidora de Chávez, que ademais é marquesa de Salvatierra e que é defensora do pobo no conxunto do Estado, dice que se ten feito unha identificación errónea das causas das crise económica e que as políticas de consolidación fiscal poñen un acento na contención do gasto social, cando este non parece ser a causa dos problemas que padece a sociedade. É dicir, que incluso unha marquesa é capaz de entender que a problemática deste país non son as políticas sociais, sino que unha identificación errónea de unha crise que non é unha crise, é unha estafa e que, por cousas como a modificación do artículo 135 da Constitución, pois vostedes o que fan é gastar dinheiro en bancos e multinacionais e non gastarla na xente que o necesita. E a xente deste país está tremendamente necesitada. Os a repetir por activa e por pasiva nesta tribuna a cantidad de xente deste país que ten privación severa, que non pode comer todos os días. Pero tamén dixen que neste país hai situacións dramáticas de xente que ata foi pouco se creía que era clase media, que eso da clase media, se ti vives dun salario es clase obreira. Pois esa xente, por exemplo, no meu concello, acude a obter unha axuda de emerxencia e incluso a que se lle dé un bono para a comida. Pero tamén te dicen, moi ben, vostedes me dan un bono para a comida, pero non teño para pagar a luz, para pagar o gas, que me pode facer calentar esa comida? Eso non é deste país. Neste país hai xente a que se lle corta a auga por non poder pagala, cando entendemos que a auga debe de ser un ben básico para todo o mundo e fundamental para que exista, digamos, unha sociedade digna de seu nome. Por vostedes todo eso o recurtan e eliminan a posibilidade de que se atenda a xente con necesidades. E dice, dunha forma moi clara, os objetivos do plan concertado de que se debe de garantizar os bens sociais básicos dunha forma de calidade e as infraestructuras que ademais permitan que esos servicios sociais básicos se presten. Pero neste país non, neste país cando hai que recortar, se recorta de que máis o necesita, porque vostedes entenden que a prestación social ten que ser beneficencia, porque é a que lle permite ir a misa domingo dicindo que son unha boa persoa, que dou limosna, esmola e ademais son beneficente. Eso é a realidade do Partido Popular que nós non podemos compartir. Non pode ser que neste país haya xente que non teña posibilidade de sobrevivir. Hoxe mesmo hai unha noticia de prensa moi evidente que deixa claro a situación deste país. Hoxe, nun diario que ademais tampouco é moi de esquerdas, se dice que se urxe a reconvertir os pabellóns de deportes en albergues para recoller os sin teito. Esa é a realidade deste país e vostedes parece que non se dan conta, están aquí. Parece que aí fora non hai problemas, van de vez en cando saen a tomar un cafeliño, volven, porque fora parece que non entende que a poucos metros daqui, apenas 500, 600 metros, hai decenas de persoas dormindo nun aparcamento público. Bueno, pois eso que hai que solucionar. E eso como se soluciona? Pois con infraestructuras sociais que permitan que esa xente teña un espacio. E de onde saca esos cartos? Pois de onde hai que sacarlos? De aqueles que teñen máis capacidade económica. Pero claro, vostedes están aquí para garantizarle a solvencia económica aos seus. E quenes son os seus? Todos sabemos quenes son. Por lo tanto, nos, evidentemente, compartimos a proposta. Creemos fundamental que se incrementen as partidas para os servicios sociais. Creemos fundamental que haya unha política de infraestructuras sociais consistente e que, ademais, sea realista, que se poida realizar canto antes, no sentido de trasladar orzamentos a esa cuestión. E por eso, plantexábamos o Partido Socialista unha emenda que o único que plantexa é que servicios sociais sí, pero que ademais é absolutamente imprescindible as infraestructuras. E non quero acabar sin acordarme dos traballadores dos servicios sociais, que son quenes sufren esta situación. Por exemplo, a dependencia. As que fan atención ao domicilio neste país son maioritamente mulleres.
Mulleres que ademais sufren por culpa dos recortes unha situación salarial lamentable, que moitas delas non chegan nin a 500 euros e que ademais teñen que traballar moitísimas horas ao día para chegar a esos 500 euros. E esa é a realidade. Cando vostedes recortan os servicios sociais, primeiro, condenan a quen necesita atención, pero tamén condenan ao traballador dos servicios sociais e, por último, tamén condenan o que ao final sexan solamente as familias que fan esa prestación. Moitas gracias. Moitas gracias.